Por que soñamos? Por que a veces recordamos os soños e outras non? Por que algúns se converten en pesadelos? Agora imos explicar os factores que inflúen durante o soño. Durante a fase REM, que significa movemento rápido dos ollos, o cerebro funciona case como cando estamos despertos, sobre todo a parte das emocións e da memoria, o resto permanece máis tranquilo. Os ollos móvense rapidamente debaixo dos párpados e o corpo permanece inmóvil. Nesta fase imaxinamos, recordamos e sentimos con maior intensidade. Por iso, adoitamos recordar os soños cando nos despertamos durante esta fase. O hipocampo é a estrutura do cerebro encargada de crear e almacenar os recordos. Durante os soños, especialmente na fase REM, o hipocampo repasa a información adquirida durante o día e archiva, decidindo que gardar e que olvidar. Agora eu vouvos explicar sobre a amígdala. É unha pequena estrutura do cerebro encargada de detectar e reaccionar ante as emocións, sobre todo as máis fortes, como a ira, a sorpresa ou o medo. Durante os soños, a amígdala está moi activa e se se axiliza demasiado pode chegar a crear soños aterradores ou intensos, xerando os pesadelos. Non hai un motivo único polo cal soñamos, pero existen varias teorías que o explican. Unha delas di que os soños archivan a información recibida, outra que nos axudan a entender e suavizar as emocións, ou a de Revonsuo, propoñendo que os soños nos entrenan para afrontar problemas.